cuadrado de primeiro de ESO imos ver como operar con monomios. Monomios, sabedes, xa vimos en clase, que é unha expresión alxébrica que ten sempre un coeficiente que é un número multiplicado por unha parte literal, que son diversas letras que teñen expoñentes e que se están tamén multiplicando. Ben, entón, por exemplo, isto que temos aquí é un monomio, un número o 2 e a parte literal que sería x cuadrado. Isto que temos aquí é outro monomio, parte literal 3, perdón, coeficiente 3, parte literal x cuadrado por y. Vale, entón, cando me mandan sumar e restar monomios, pois eu teño que fixarme se teñen a mesma parte literal. Se teñen a mesma parte literal, podo sumalos ou restalos. E se non a teñen, pois non, e teño que deixalo indicado. Fixademos aquí, por exemplo, este e este non teñen a mesma parte literal, por lo tanto non podo sumalos. Parécense as partes literais, estou de acordo, porque aquí está x cuadrado e aquí tamén está x cuadrado, pero non son iguais, porque este ten y e aquí este non. Entón, como non son idénticas as partes literais, non podo sumalos nin restalos. Entón, que é o que podo operar aquí? Pois podo operar este con este, porque este sí que teñen exactamente a mesma parte literal, x cuadrado. E despois tamén podo operar este con este, porque tamén teñen a mesma parte literal. Ollo, se non hai coeficiente, o coeficiente vale 1. Igual que os expoñentes, se non hai expoñente, o expoñente tamén vale 1. Ben, entón vou facer primeiro o que suliñei en vermello e despois o que suliñei en azul. O vermello queda a parte literal x cuadrado e opero cos coeficientes 2 menos 5. 2 menos 5 por x cuadrado. Vale, e agora suma, sempre poño unha suma, porque lle vou poñer signo ao coeficiente. Ahora vou facer o que está en azul. En azul a parte literal é x cuadrado por y. E cal é o coeficiente? Máis 3 máis 1. O sea, 3 máis 1. Vale. Xa está, feita a suma de monomios. Sería, neste caso, menos 3x cuadrado máis 4x cuadrado y. E así me queda a primeira suma feita. Aquí teño, como exemplo, outra suma bastante máis longa, pero faise da mesma maneira. Teño que detectar as partes literais que son iguais. Fixadevos. X cubo, x cubo, x cubo. Xa está, eses son os x cubos. E agora, que outra parte literal hai? xi, xi, xi. Vale, pois teño que agrupar os x cubos e agrupar os xis. Ben, con x cubos estarían 2 máis 1. Fixadevos que cando non hai nada é un 1, isto é moi importante. 2 máis 1 menos 8 por x cubo. Perfecto. E agora vou agrupar os que teñen xi. Ollo nisto, poño un máis. Tedes a veces a tentación de poñer un menos, porque o 5, o coeficiente 5 ten un menos. Pero é que ese vou poñer agora. Isto sempre é unha suma, e agora é cando marco menos 5 máis 4 máis 2. xi. Vale? Perfecto. Entón, unha vez que teño isto, simplemente boto as contas. 2 e 1 son 3. 3 menos 8 menos 5 x cubo. E agora boto estas contas. Sumando están 4 e 2 que son 6 e restando 5, por lo tanto isto quedame 1 xi, xa se escribe directamente xi, e con isto quedoume resolta esta suma. Así é como sumamos monomios. Imos ver agora como os multiplicamos e os dividimos. Eu penso que multiplicar e dividir aínda é máis fácil, porque para multiplicar e dividir non importa se teñen a mesma parte literal ou non, multiplícase todo e divídese todo. Entón aquí ainda hai que andar escollendo a ver cales teñen a mesma parte literal para ver se o sumo o resto. Pero agora a multiplicación e división eu penso que é máis sinxela. Multiplicar e dividir é simplemente operar coeficiente por coeficiente e letras por letras. Coidado de que se a letra non ten expoñente, o expoñente vale 1. De acordo? Entón, simplemente, imos a lá. Número por número e letra por letra. Menos 2 por 5, menos 10. E ora, letra por letra, x elevado a 3 por x elevado a 3 máis 1, 4, porque aquí se non hai coeficiente, o coeficiente vale 1, de acordo? Y por y elevado a O será y elevado a 3, e z
solo está nun dos sitios, coloco a z. Así é como multiplico. Dividir. Teño que ir dividindo número entre número. Si dá un número natural, coloco, e se non dá un número natural, deixo indicado como unha fracción. Neste caso, 8 dividido entre 2 dá exactamente 4, e podo poñer o 4. Se non, deixaría como unha fracción. E agora vou poñer a parte literal. E para iso, se hai máis xes arriba que abaixo, fago a resta e quedan arriba. Se hai máis xes abaixo que arriba, fago a resta e quedan abaixo. Aquí, neste caso, xes hai 5 arriba e 3 abaixo, quedan 2 arriba. E is hai 5 abaixo e 2 arriba, quedan 3 abaixo. Vale? 2 de abaixo vanse con 2 de arriba e quedan 3 abaixo. De acordo? E aquí, 3 de arriba vanse con 3 de abaixo e quedan 2 arriba. Vale, así é como se dividen monomios. E agora, por último, imos facer algunha expresión na que aparecen polinomios que multiplican a monomios. Este é un monomio que multiplica a un polinomio, que non é máis que unha suma de monomios con parte literal diferente. E como se fai? Pois colócase o monomio por cada un dos termos do polinomio. Entón, con cuidado empezaríamos 2x por 3x cuadrado, vamos sempre signo por signo, número por número e letra por letra. Mais por máis, 2 por 3, 6, x por x cuadrado, x cubo, porque acordaivos que se suman os expoñentes. 1, este como se tuveron 1. 1 máis 2, 3. E agora, máis por menos, menos. 2 por 5, 10, x por x, x cuadrado. E xa está. Evidentemente non podo agrupar isto porque non teñen a mesma parte literal. Nesta expresión de aquí abaixo sí que vou a poder agrupar cousas porque sí que me van a quedar cousas con a mesma parte literal. E vou a facer xa, como exemplo final, unha expresión xa moito máis longa. Vamos alá. Primeiro meto o 5x cuadrado por este e o 5x cuadrado por este. Vamos alá. 5 por 3, 15x cuadrado por x, x cubo. Mais por menos, menos. 5 por 1, 5 e o x cuadrado, aquí non fai parte literal, quedame x cuadrado. Menos, ollo cos menos. Un menos antes dunha expresión vai cambiar de signo a toda a expresión. E isto é moi importante. Un menos antes da expresión vai me cambiar de signo a toda a expresión. Voulle poñer un paréntese e despois cambio de signo. Primeiro vou a ver que expresión me queda e despois vou a cambiar toda de signo. Imos aló. Vou facer isto, Vou facer esa multiplicación e despois, como tengo un menos diante, voulle cambiar a todo de signo. Vale? Entón, este 2 é positivo, de acordo? Porque o menos o deixei fora. 2 por x cuadrado, 2x cuadrado. 2 por menos x, menos 2x. Agora, ainda teño que dar outro paso, que será, como o menos está antes do paréntese, o menos cámbiame de signo as dúas expresións. E finalmente, agrupo se hai cousas que teñen a mesma parte literal. Vamos alá. Volvo a escribir isto igual. 15x cubo menos 5x cuadrado menos 2x cuadrado máis 2x. De acordo? E agora, finalmente, vexo se podo agrupar algo. Con x cubo só está este? Pois nada. Con x só está este? Pois nada. Pero hai dous que teñen x cuadrado, que son este e máis este. Este sí que os podo agrupar, de acordo? Porque teñen a mesma parte literal. Isto é o mesmo que fixen no exemplo de sumar monomios. Isto non é máis que unha suma de monomios. Entón, escribo o primeiro igual, porque non lle puiden facer nada. 15x cubo. Pero agora, o x cuadrado sí que podo operalos. Sería menos 5 menos 2 x cuadrado. Mais 2x. Fixadevos que sempre poño un máis e despois, entre parénteses, poño o signo do coeficiente. De acordo? Entón, que me quedaría aquí? 15x cubo. E agora, menos 5 menos 2 son menos 7 x cuadrado máis 2x. E con isto quedame operado este polinomio. Vale, gracias.